Ola nenos, ola nenas, hoxe vamos a repasar todos a formación dos números do 1 ao 20. Eu xa sei que todos sabemos contar do 1 ao 20, pero é necesario repasar a formación de cada un destes números para saber cantas unidades hai e cantas decenas hai. Para iso vamos a traballar con algo que facemos sempre en clase, que é cos palillos. E antes de comezar é necesario repasar que cada vez que temos palillos soltos, a estes palillos chámaselles unidades. E cando temos un conxunto de 10 palillos, saltan as alarmas e temos unha norma. Cada vez que temos 10 palillos, temos que recollelos e atalos, porque xa creamos unha decena. Vamos a traballar sempre entón con palillos soltos que se chaman unidades e con palillos unidos que se chaman decenas. E cada decena está formada por 10 palillos. Entón, vamos a comezar. Os números do 1 ao 9 son super fáciles de facer, xa o sabemos. Empezamos vale? Apuramos un pouquiño e fomos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Temos aquí ata o 9, é moi fácil, simplemente como podemos observar, temos que contar os palillos. Vamos agora co número 10. Entón, collemos un conxunto de palillos e vamos a empezar a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Hai 10 palillos. Pero cal é a condición que sabemos que cada vez que temos 10 palillos, que temos que facer? Facer un atado. Collemos os palillos, collemos unha goma, practicamos e facemos un atado. E xa temos unha decena. 10 palillos é o mesmo que decir que temos unha decena. Entón, xa temos o número 10. Vamos co número 11. Collemos un conxunto de palillos. Empezamos a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Que pasa? Que temos 11 palillos, pero en total podemos facer un grupo de 10 para separarlos. Vamos a contar se conseguimos facer 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Temos 10 palillos por aquí e un palillo solto. Con estes 10 palillos podémonos atar? Sí. Por que os podemos atar? Porque temos 10 palillos. Ainda que nos sobre un, este deixámoslo a un lado. Pero estes podémonos atar. Collemos a goma e atamos. E xa temos 10 palillos e un que nos sobra, 11 palillos. Xa temos o número 11 feito. Como será o número 12? Pois facemos o mesmo. Collemos un atado de palillos e empezamos a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Que pasa? Que temos moitos palillos soltos. Podemos ter tantos palillos soltos? Non. Entón, temos que intentar buscar 10. Con todos estes palillos vamos a contar se atopamos 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Temos estes 10 palillos. Sobran os dous. Estes dous deixámoslos onde están. Como temos 10, collemos unha goma e atamos. Xa temos 10 palillos por un lado e 2 polo outro. Temos unha decena, porque temos unha goma, recordamos, cada vez que temos unha goma temos unha decena e 2 unidades soltas. E formamos o número 12. E agora, a continuación, vamos a ver como se forman os números do 13 ao 19. Aquí temos a recta formada dos números do 13 ao 19. Temos o número 13, o cal está formado por unha decena e 3 unidades. Temos o número 14, que está formado por unha decena e 4 unidades. O número 15 está formado por unha decena e 5 unidades. E agora vamos cos números do 16 ao 19, que son super fáciles porque xa nos los di a propia palabra. O número 10 a 6 está formado por 10 unidades, que é o mesmo que decir unha decena, e por 6 unidades. Entón temos o número 10 e 6. Vamos agora co 10 e 7. Temos 10 unidades
por un lado e 7 polo outro. Co número 10 e 8 temos 10 por un lado e 8 polo outro. E despois temos o número 19, que está o 10 por un lado e o 9 polo outro. Agora vamos a ir co número 20. Para iso vamos a coller un conxunto de palillos e vamos a contar 20 palillos. Entón, vamos a comezar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Aquí temos 20 palillos, pero que nos está pasando? Temos moitísimos palillos soltos. Temos que ter sempre tantos palillos soltos? Non. E cal é a condición para poder atar palillos? Temos que ter sempre 10 palillos. Pois vamos agora a contar 10 palillos, a ver se hai aquí 10 palillos para poder facer un atado. E vamos a comezar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Temos 10 palillos. Podemos atalos? Sí. Collemos os palillos e facemos un atado. Pero que pasa? Que aquí tamén temos bastantes palillos soltos. Vamos a comprobar se podemos facer outro atado. E para facer outro atado, que temos que facer? Temos que contar 10. Se non hai 10, non podemos atar. Pero se hai 10, sí que podemos atar. Vamos a contar se hai 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Temos 10 palillos? Sí. Podemos atar eses 10 palillos? Sí. Pois collemos e atamos eses 10 palillos. Como se forma o número 20? Con dous atados. Cada un destes atados chámanse decenas. Este é unha decena e este é outra decena. En total, o número 20, cantas decenas ten? Recordade, para saber cantas decenas tiñamos que ver cantas veces atábamos. Cantas veces, cantas gomas utilizamos? Unha e dúas. O número 20 ten dúas decenas. E como xa vos dixen que había un truco, que se vamos ao número 20, o primeiro número que sale é o que nos dá as decenas que hai. E con isto temos formado o número 20. E xa temos os números do 1 ao 20 traballados. Por que é tan importante traballar isto e acordarse como se forma cada número? Porque así, desta forma, cos palillos, temos a capacidade de ver cal é a posición dos números, cantas unidades hai e cantas decenas hai. Agora na casa tedes traballos, nenos. Pídovos o seguinte. Collede unha recta numérica, se non a tendes, podedela facer, simplemente escribir os números do 1 ao 20 e así tamén repasamos. E quero que con palillos, que seguro que en todas as casas hai palillos, fagades cada un destes números. E cando chegamos, acordadevos, cando chegamos a 10, empezamos a atar. E os que nos sobran, deixámolos por un lado. Vémonos na próxima, nenos.